2017 que había que devolvelo, pois os meses antes de finalizar o ano anterior chega a prórroga. Estes préstamos empezaran a devolverse, entón, a día de hoxe, 29 de novembro de 2024, a débeda que temos actualmente ca Deputación veuse reducida nese importe do POS adicional 3/2024. Efectivamente, quero dicir... Non nos disfrutamos. Claro, eses cartos que nos dan no POS adicional destínanse a unha amortización anticipada dese préstamo do ano 2015. O que vai pasar. E as amortizacións ordinarias dese préstamo, imagínese que non temos nada máis, esas amortizacións ordinarias empezarían a devolverse no 2027. E as do ano as que se deron dos anos padres, que é curioso, empezarían a devolverse no ano 2026, aínda que se espera que o ano que ven se volvan a prorrogar. Non sei o que vai a facer a Deputación, pero isto é o que existe xurídicamente a día de hoxe. O que é o futuro non... Non vamos ter, o sea, solamente un préstamo que fai 10 anos sin intereses, pois tú estivo en conta das obras que se fixeron fai 10 anos, o que costaría facer as hoxes, e máis... Non querrá que seamos noso cuarto concello que non pide préstamos á Diputación. Eu creo que... Sigamos que non se pregunta, señor Non, Molero. estáse dicindo, e díxose por parte desta alcaldía, que o Concello de Lousame non ia ter que devolver esos préstamos, esos cartos. E estánse devolvendo, xa se devolveu unha parte, e agora, co POS que se aprobou hoxe, vais devolver outra parte, e non é pequena. Entón, o que está facendo a Diputación é deixar de ingresar de cartos ao Concello que lle corresponderían este ano do POS para amortizar esta débeda. Iso é o que está sucedendo, e como pasou no POS adicional, que acaba de nombrar a señora secretaria. Iso é o que está sucedendo. Punto. Estánse devolvendo con fondos do Concello, por suposto, porque son cartos que lle corresponden ao Concello. Eso é o noso. Bueno, para que sean fondos do Concello teñen que chegar aquí ao Concello primeiro, pero bueno. Seguinte pregunta, señor Moledo. Despois, queríamos que se nos pudieran pasar pois o contencioso que temos que se fixo contra a comunidade, porque ainda non temos copia del, que deuse varias veces en que se nos ia pasar copia, pero ainda non a temos. E despois tamén, son os orzamentos da Xunta, empezase a debater, se non me equivoco, agora mesmo, o día 5. O noso grupo político fixo varias emendas a eses orzamentos da Xunta, unhas van destinadas a unha comunidade, etc. Outras son sobre a colectividade da ría, etc. Pero hai unha que, evidentemente, que é sobre o Concello de Lousame, que é o campo de Cabanetán para o cambio do céspede. Levamos iso esa emenda aos orzamentos, e gustaríanos que dentro do Concello pois se puxeran que chamaran a administración, a Xunta, a Consellería, para que apoyen esa emenda para que nos manden os fondos para o campo de Cabanetán para cambiar o céspede. Ninguna máis? Perfecto, pois non habendo máis asuntos que tratar, salvo que haxa un pleno extraordinario, creo que estamos ante o último pleno do ano, se non nos volvemos a ver, deseaxanes a todos champán, feliz ano. Digo, Estamos perdendo o mellor hai algún extraordinario. Era unha sorpresa, joder. Sen máis, levantamos a sesión. Gracias a todos.